e benvidas a Rufosoños, a radio escolar do CEIP de Celeiro. Empezamos un novo curso escolar e comezamos tamén cos programas de radio aos que xa estamos acostumados. Nesta ocasión queremos empezar cun programa adicado ao noso Samaín, é dicir, ao Samaín galego e tradicional. Moito antes de que en Estados Unidos se celebrase a festa de Halloween, na Galicia celta xa se festexaba o 31 de outubro o fin do verán e da colleita. Era para eles o comezo dun ano novo celta e unha noite na que se pensaba que se abrían as portas entre o mundo dos mortos e dos vivos. Nesa noite, as xentes de Galicia crían que as ánimas dos seus defuntos volvían visitar as súas familias e as súas vellas casas. Por este motivo, deixaban as portas abertas, comida enriba da mesa e a lareira acendida, toda a noite para que pudisen quentarse ao seu carón. Ademais, colocaban farois polas rúas para que as ánimas pudesen ver o camiño hacia as súas casas, pero ao mesmo tempo para afastar aos malos espíritus. Estes farois eran feitos e tallados en nabos nos que se poñían brasas dentro para que alumearan e guiaran aos defuntos. Pero sabedes unha cousa curiosa? Cando os europeos trouxeron a cabaza de América, foron cambiando os costumes de tallar nabos, por tallar cabazas, que xa eran moito máis fáciles de traballar, por ser máis brandas e que servían igualmente para decorar, e como símbolo de festividade. Unha das lendas máis aterradoras vinculadas ao Samaín é a da Santa Contaña. Segundo a tradición, na noite do 31 de outubro, unha procesión de defuntos vestidos de branco recorrían o pobo guiada por un vivo que levaba unha cruz e anunciaba a morte de quen se cruce no seu camiño. Este desfile é un recordatorio de delgada e fina liña que separa os vivos dos mortos na Galicia ancestral. Esta lenda mantén viva a fascinación polo misterio e reforza a atmósfera sobrenatural que envolve a festividade do Samaín. En Galicia, en relación a esta data, tamén temos a festa do Magosto. A súa orixe remóntase á prehistoria, como festa de agradecemento polos froitos recollidos antes da chegada ao inverno, e tamén como acto social e de relación entre as xentes. En Galicia, a colleita de castañas é unha forma de honrar aos mortos, xa que cada castaña é unha alma de algún defunto que se acompaña ao feo. Daí que ambas as dúas celebracións vayan da man. Aquí en Viveiro era costume que os nenos fosen visitar os cemiterios o día de defuntos cun colar chamado zoncho, que estaba feito con castañas cocidas con cáscara. Esta tradición volve a reforzar esa conexión galega entre os ritos funerarios e as castañas. A miña avoa Lola contoume un refrán relacionado con este tema. Polo Pilar, as primeiras castañas que tes que probar. Outros refráns coñecidos son: por San Martiño faise a magosto con castañas asadas e viño. Castañas no Cesediño fan a ledicia de San Martiño. As castañas do castiñeiro hainas que asar no asadeiro. Nomes dos mortos mata aos teus porcos. Chegan os defuntos e chegan os corvos todos xuntos. Por Santos, aínda hai campos verdes e xa hai montes brancos. Achégase o tempo dos magostos, os defuntos e o Samaín, e o noso colexio será partícipe de ambas celebracións. Pero iso xa volo contaremos máis adiante.
porque polo de agora aínda estamos coa decoración dos corredores e a biblioteca, que van quedar terroríficas. Moitas grazas por escoitarnos e despedimos este primeiro programa de Rufosoños a Radio Escolar do Ceit de Celeiro.